Curros Enríquez, que era fillo de Rosalía e fillo de Pondal, máis novo que eles, pois xa tivo unha lectura moito máis acorde ca súa figura. Lembrad aquel poema de "Do mar pola orela mireina pasar, na frente unha estrela, no bico un cantar", soados, non? E vina tan soia na noite sin fin que aínda recei pola probe da tola, eu que non teño quen rece por min, a probe da tola. A musa dos pobos que vin pasar eu, como esta dos lobos, como esta morreu. Os ósos son dela que vades gardar, ai dos que levan na frente unha estrela, ai dos que levan no bico un cantar. Esa visión de Curros é das máis poderosas e potentes e ensínanos outra cara da nosa autora moi afastada da meiguiña e da rula de Galicia. Soa, camiñando soa por unha praia sen ninguén. Tola, porque así foi considerada en vida tola, unha muller que escribía en galego, que defendía os pobres, os miserables da terra, era unha tola. A mí díxome.